Toisal ven pa aquí pois porque o metro lle sale regalado. E entón o negocio é o 100% negocio. Pero hai un montón de metros de polígonos por toda Galicia, a Silvas e a Toxos. Entón, que vayan as empresas para aí. Aquí non a queremos. Toisal pretende empregar as vellas instalacións da cantería a ceo aberto da Casalonga, situada a menos de 500 metros de casas e do Camiño de Santiago e a pouca distancia dunha gardaría, de 2 colexios e dun complexo xerontolóxico. A canteira está situada a menos de 800 metros dos núcleos da Casalonga, Cornide, Francos, Pilar, Texexe, Osebe, Ameneiro e Mouromorto, como tamén a moi pouca distancia dun importante patrimonio natural e arqueolóxico. En definitiva, trataríanse dunhas instalacións de máis de 135.000 metros cadrados e que afectarían a máis de 5.000 veciños e veciñas nun radio de menos de 2 kilómetros e a máis de 40.000 nun radio de 6. E ollo, a tan só 7 kilómetros de Compostela. Nací en realidade en Póvoa do Caramiñal, pero por circunstancias da vida vim para Santiago. Estuve 16 anos en Santiago e teño 4 fillos, con lo cual, cando eran pequenos, decidimos que nos gustaría vivir no campo. E eleximos este sitio. Isto é un sitio residencial 100%. Eu criei aquí os meus fillos contentísimos, libres, correndo pola aldea por un lado e por outro. E agora parte dos meus netos, 2 deles, de 5 que teño, tamén viven aquí. E, aínda que a min me vai afectar menos, porque xa teño unha idade, non quixera que os meus netos lle afectara esta porquería de planta de residuos que van a poñer aí. Por eso vou a loitar todo o que poda contra el. A planta de residuos ten que levar para un polígono industrial ou para un sitio onde que non este ao lado das casas, que está a 400 metros hai xente vivindo. Aquí é unha animalada total, que leven para onde teñen que levar, pero aquí non. Todo iso para aquí non vai vir. Pois penso que se atopa demasiado cercano aos núcleos de población e vai afectar a población completamente a nivel olor, a nivel contaminación de acuíferos e ao final vai afectar incluso pode chegar a afectar a costa. Estamos en Mouromorto, que é no concello de Teo. A nada, aí detrás desos pinos que temos aí detrás, está a antiga canteira, que ahora queren meter unha planta de residuos. De residuos de depuradora, residuos de conserveiras, de industrias agroalimentarias, desfeitos de matadoiros, bueno, hasta tamén desfeitos de ence, non? O proxecto ten erros de todo tipo, ten lagoas de todo tipo, comenta cousas como que van entrar 90.000 toneladas de residuos, salir sobre 10.000 toneladas de abono e 40.000 de auga, o resto non se sabe para onde vai, co cal deducimos que neste burato que teño detrás é para onde irá o resto, evidentemente. É unha planta para tratamento de residuos basicamente industriais, lodos de depuradoras e outras industrias, co fin de, por unha parte, darlle unha saída de recuperar como mínimo a parte enerxética por medio de biogás, e por outra banda, tratar de, obviamente, minimizar o seu volume. Inda créndonos o que pon no proxecto, pois as cantidades de metais pesados que van a entrar nesos lodos, as cantidades de compostos orgánicos que se van a emitir a través dunha antorcha ao aire, porque o biogás que van a producir, curiosamente, din eles mesmos que só van a consumir a mitade, van a facer biogás para despois queimalo, non? Ese biogás vai a ter unha serie de compostos sulfurados que din que non van a existir primeiro, pero despois no medio do proxecto din que van a usar unha serie de reactivos para reducir os compostos sulfurados. Entonces, é un proxecto cheo de mentiras e que o único que dá a entrever é que a empresa Toisal quere usar isto que teño detrás como vertedoiro. Obviamente, calquera actividade industrial, calquera actividade humana, supón un impacto. O que creo que se debe resolver é minimizar impacto, sexa donde sexa a instalación definitiva. Este impacto podemos entendelo en tres ámbitos. O primeiro, probablemente o máis importante, son os cheiros,
hai solucións técnicas para isto e a planta debería ter unhas tratamentos específicos para evitar esta emisión a atmósferas de gases que podan ter cheiros molestos para os veciños. O segundo son os residuos líquidos, é dicir, dos 90.000 toneladas que entrarían ao ano, pois prácticamente van a xerarse 90.000 metros cúbicos de líquido. Isto hai que darlle tamén unha saída importante, non se poden dispersar directamente no chan, ten que ter un tratamento tamén de novo específico. E o terceiro son os sólidos, porque os sólidos que, como decía antes, se van a minimizar durante o tratamento, pero obviamente vai a quedar sempre un residuo sólido que hai que darlle unha saída. Nos xuntamos rapidamente, pois creo que en 3 semanas constituímos unha plataforma, desde que sacamos unha das primeiras iniciativas para sacar esta camiseta a venta e en unha semana pois, se venderon 1000 camisetas, organizamos unha andaina reivindicativa o pasado domingo e asistiu moitísima xente. De feito, os veciños que levan aquí moitos máis anos ca min din que nunca veron semellante unión na veciñanza, porque o bo é que todos os grupos políticos do Concello fixeron unha moción conxunta dicindo que non lles parece que este sexa o lugar para implantar unha planta de residuos. Queremos que fagan o posible para que Toisal non pode instalarse aquí, pero non en un prazo de 6 meses, non, que non poda instalarse así. De aquí, nin Toisal, nin unhas empresas con unhas características similares, porque este é un terreno residencial. A pretensión de Toisal de instalar esta planta de reciclaxe nas canteiras da Casalonga pois é unha verdadeira desgracia para o Concello. Unha desgracia porque o noso modo de vida, a nosa actividade socioeconómica pois está orientada aos servicios, á vivenda residencial, non temos un parque empresarial propiamente dito e esta pretensión pois resulta unha bomba de reloxería na liña de flotación da nosa actividade socioeconómica e na nosa forma de vida, non? Ademais, o Concello pois, ten as mans moi atadas porque a raíz da reforma da Lei do Solo do ano 2016 pois, o informe de adaptación urbanística é o único que nos permite actuar. Claro, o que ten que decir ese informe no mellor dos casos é que, a pesar de que a lei permite instalar esas plantas en ese tipo de solos, pois por X circunstancias eso non pode ser. Houve unha moción conxunta, non, que foi no pleno de maio, non, no pleno anterior, hai un mes. Aí acordamos 5 puntos, non, entre os que un que é fundamental, que é o apoio do goberno municipal, non, aos veciños e veciñas desde o punto de vista técnico, non, dándolle apoio técnico e información, non, aos veciños e veciñas. É verdade que hai unha moción aprobada por unanimidade e eu creo que tamén hai unanimidade no obxectivo, é dicir, que non se instale esa planta de residuos. Desde o Partido Popular, desde o momento que pola prensa nos enteramos da posible instalación de unha planta de reciclaxe nas antigas canteiras de Carballal en Calo, o Partido Popular preocupouse e desde logo, desde ese mismo momento, mostramos a parte da nosa preocupación, mostramos o noso rechazo total e absoluto hacia este tipo de plan. Para Teo supón un cambio de modelo socioeconómico, un desastre medioambiental, ademais eu creo que nos deixa os concellos como administracións menores, cando deberíamos ser as competentes e as responsables do que se instala no noso termo municipal. Está claro que aí sempre vamos a estar ao lado dos veciños, entre outras cousas, porque nós somos veciños, padecemos igual que todas elas as circunstancias desta planta, e a pouco que analicemos o proxecto nos damos conta que o que se vai a instalar aí é unha verdadeira merda. Home, eu estou en contra. Por qué? Porque iso vai ser aquí un cheiro que non se vai aguantar. Porque se é unha ruína pa aquí. Usted sabe fijamente o que é iso? Pois vai alá as mozas e mire ali que é onde ten que estar esa... Vale.
Queren non lo vender como unha planta de reciclaxe, pero vai a ser un vertedoiro. Eso non pode ser. E sabemos que eso, as consecuencias que vai a ter máis inmediatas, a parte dos cheiros, é un nido de ratas, porque aquí temos ratos, pero ratiños pequenos de campo. Pero despois as ratas. Pero as ratas que se van a xenerar aí, os residuos, filtracións para as aguas, que temos fontes, e para os cultivos, que botamos 2 leitugas, un tomate na primavera, o sea, todo eso se nos vai a acabar, e vamos a loitar contra eso, con todas as nosas forzas. Queremos que se entenda este problema como un problema común. Está a mina de Touro igual, non? E as de Grixoa tamén están así co vertedoiro que teñen, e ao final todo recae na ría da Arousa. E isto non é un problema das persoas que vivimos ao lado, é un problema que temos que entender que nos afecta a todos, e que Galicia, como sigamos así, non vai a ser o que estamos a coñecer. E nós o que facemos dende a veciñanza é unir a toda a veciñanza para que a presión que se poda exercer axuda a que Toisal decida que este non é o lugar máis axeitado. Nin Toisal, nin empresas similares, porque non estamos dispostos a vender a nosa terra, a vender o futuro dos nosos fillos, porque queremos que vivan tan ben como estamos vivindo nós, ou mellor, se pode ser. E todo o Concello debemos de estar unidos, a parte de Mouromorto, que estamos todos unidísimos. Eu nunca vin a Mouromorto tan unido como o día da andaina. Andábanos todos... Sí, todos unidos, mozos, vellos, nenos, nenas, todos. Sin condición social, nin política, nin nada. Aquí non había colores de ningún tipo. Entonces eu creo que vamos a conseguir. Chegounos un comunicado e o comunicado di o seguinte: Toisal fora, Toisal fora, Toisal fora. É breve pero intenso. Toisal fora, Toisal fora, Toisal fora.